Vou ler o comezo de Merlín e Familia de Álvaro Cunqueiro, que para min é pois unha biblia da literatura en galego. A selva de Esmelle. Quizabes millor que dicila fora pintala, a selva de Esmelle, que cae a man dereita vindo pra iste reino pola banda de León. El, o camiño que eu levei deica o campo dos Tobos, adréntase rubindo volta a volta pola fraga de Irís, que é tan mesta. O camiño vai un pouco a rentes do río e cando gana o chan, onde chaman Paradas, métese por entre os lamagueiros hasta onde dicen Pontigo, que é unha ponte baixa de madeira, na que moi gustoso é de ouvir o trote corto dos cabalos de viaxeiros que van e ven camiño de Belvís. Os muiños do Pontigo son agora dúas moreas de pedra moura nas que a hedra encalla e medra. Pero eu lémbrome aínda de cando moían o trigo valeco e o centeo das chairas, e había mazaeiros ao longo das presas. O vento tiraba a mazás á auga e sempre había unha ducia delas, verdes ou coloradas, beilando na escuma espesa e marela, cabo a enrella das canles. Sempre venta na carballeira das mouras, tan fusquenlla, e o camiño ten presa en pasala e en chegar á aberta camposa de Miranda, ás longas Gándaras, ás terras de Folgado, ás bañas del Rei. Dende Miranda vese Esmelle todo arredor, o castelo de Belvís, a fraga da Serpe, a lagoa dos Cabos e de día, a seu carón, o fume das ferreirías do Vilar. Pola noite, dende Miranda, eu poñíame a ollar como se alcendían as luces de Belvís nas outas e aparelladas torres, e en comparanza con elas, como pousadas no chan, as luces de Vilar. Cando corría vento de meira, eu tíñame porque ouvía as badeladas do mazo dos ferreiros. Dende Miranda vese todo o chan de Quintás deica o castro, e as centeeiras darse en ondas como o mar ao amor da brisa e o ir e vir das mulleres á fonte do Couso. Sempre me lembrarei da cerca da eira do loureiro román, tan paxareiro, na que tantas niñadas velei, e da figueira ramona, tan viciosa ao pé da casa onde o palleiro grande. Miranda era a pousada de don Merlín.